Bueno, meus amigos, aquí estamos outra vez, despois de moito tempo, facendo un vídeo destos. Agora estou xogando Ark, un xogo de dinosaurios e supervivencia, así que vamos facer un pequeno gameplay desto. Isto é unha cave, é a cave do pantano, así que alá imos. É bastante simple, pillaste un par de ras ou tres ras, é importante que esteñan en neutral e seguindo a esta ra. Non seguindo o personaxe, senón despois podemos complicar a vida. E vamos alá. Non, as ras son bastante normaluñas, 100, 140, 120 e dai para arriba. 100, pero vamos, non son ras especiales ni nada do polo estilo. Alá imos. Aquí súbese unha ra nun momento, faslle 20 levels en moi pouco tempo. Intentei facelo con máis, con 4 ras en DBD3, pero bugueanse moitísimo. É complicado. E con dúas fais un pouco lento, así que con 3 foi o mellor que encontrei. Porque os bichos son altos, son de máis 200, 100 moi largos, dan que baixar. Con este sistema hinchaste a coller cheating e a coller cementing pastel. É realmente increíble a cantidade de cheating e cementing pastel que podedes chegar a coller. A ver, alguén me vai atacar. Non vedes, se ataca un só, podería yo cambiar o ataque a attacking target, pero vamos. É moi fácil que se che bugueen cando fas iso. Despois cada unha ataca onde quere, empezan a saltar como locas. É un problema. Ás veces é mellor ir un pouco máis despacio e facelo mínimamente ben. E como vedes avanzamos nunha cueva bastante alta, refiro en level, moi fácil. A ver que te están poñendo fina, amiga. Eso, hai un pouco de lag, non é unha boa hora para facer estas cousas, pero bueno. Pois como vedes, si, estou xogando ao Ark desde fai tempo, é un xogo que me agrada moito. O único problema que teño é que para subir gameplays desto faiseme prácticamente imposible. Mierda, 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 ven. Bueno, da igual. Vamos desbuguear esa de aí. Desbugueouse sola. Ás veces quedanse pilladas entre as... E montámonos na amiga Gustava. Ahora xa está preparado. Súbelles moitísimo o torpor, así que teño preparadas steamberries. Aí a dolor. E damosles algo de vidilla. Joder, que pouca vida pillaron. Que pouca vida, que pouca comida pillaron. Pero bueno, da igual. Como vedes hai un chisco de lag. A ver como nos vai. Bueno, xa pasamos o primeiro, enchemos de vida, damos estimulantes para baixar o torpor e seguimos. Pillamos sempre a mesma ra para que as outras dúas non sigan. Si pos que te siga o personaje, despois faise un pouco complicado xogar. Aí estamos e seguimos, alá. Aquí vedes que unha ra un pouco baixa, bueno, un pouco baixa, refiro a recenta meada, e facedelles a metade dos levels en un momento. Estou xogando nun server oficial, non estou xogando nun server de mods, nin un server de por 10, nin nada. Isto é completamente oficial, vamos. Un día destes fareivos un vídeo da miña casa, pero bueno, eso máis adiante. Tuve moitos problemas, estuve movidas con un GM que me borrou todas as miñas estructuras, perdí moitos ítems, perdí moitísimo tempo. Non me quero meter na auga, baixo ningún concepto quero entrar na auga. Bugueanse moitísimo, así que vamos a seguir hacia adiante, a ver se veñen hacia aquí. Refírome aos escorpións, a ver se veñen, se nos siguen, vamos. Si, veñen aí. Non sei se é bon ou é malo que veñan, pero veñen aí.
Como podedes ver, aquí isto é para facer experiencia da RAS, é increíble. Súbese enseguidiña. Tamén, como é tan fácil facer experiencia, tamén a RAS se perde moi fácil, É realmente sinxelo que se che quede estoneada nunha pedra, que se che quede por aí nun árbore e que non as poidas volver a coller. Pero bueno, hai un pouco de lag e non é boa cousa, pero agora que estamos aquí vamos seguir. Iba a facelo mañá pola mañá, pero mañá pola mañá non poido, así que toca lle agora. Estou me empezando a preocupar pola vida. Levan xa moitos escorpios sin darlles vida. Son demasiados escorpios sin darlles vida. Bueno, dese que se ocupen eles e eu sigo pa aquí. Bueno, pois axúdolles para que vayan acabando. Para acabando. Non chames a máis, non chames a máis, tío, non chames a máis, Oh, mierda, ui. Xa pensei, non chames a máis. Ali está o cofre, a ver si temos sorte e nos dá... Mierda, Oh, no, sepárenseme, mierda. Sepárenseme. Isto non é boa cousa. Menos mal este pequeno, este acabamos, matámoslo no momento. É que por ali quedaban ainda moitas arañas. Ellos que me están poñendo fina. Que me están poniendo finísima, vamos. No, lag no, por amor de Dios, lag no. Non foi boa idea gravar agora. Pero bueno, ahora que estamos, vamos a seguir. Como me maten unha rana, vamos. Por facer o retrasado sería o puto col. No, va, xa está pasado. Falta mío, onde vai? Joder, teño moita... Bien, vale. Estuvo ben, vale. A ver que nos dá. Vaya mierda, bueno, é o que hai. ¿Dónde estás tú? Quero salir. Oye. Ay, Dios mío. Este xogo ás veces desespera un. ¿Ves? Bueno, matámonos, da igual. Non vai a ser que despois ya aparezan polas costas. Deixamos todo ben limpio, que total da igual. Despois estar descuidado, aparecen os bichos por atrás e non mola nada. Bueno, vamos. Hai que darlles de comer. Ves, así ao seguir a rap principal o resto non te tens que... Joder, como me deixaron. A ver, streamberries para baixar o torpor. Non lle subiu moito desta vez. Joder, amigos. Repito, non foi unha boa idea poñerme a gravar a estas horas, pero bueno, ahora que estamos e que empecé, pois sigo. Eso mismo, non foi unha boa idea. Había un pin moi alto antes cando entrei. Hai que darlles moito. Como vedes, son ras bastante normales. Son subidas de nivel, pero este é unha 120, non é nada do outro mundo. Con os stats moi normales.
Non sei se pode facer bedding, así que é o que hai, non hai máis. Se facedes isto con RAS, procurade ter 2 ou 3 de reserva, porque vamos, vádelas perder si ou si. Tú estás... Bueno, tú eres a miña, te gustaba, está ben. Tampouco, non lles poño nome, se vos destes cuenta non teñen nome, teñen nada máis que os números do level, porque como é tan fácil perdelas, ou non ter nome, pois eche moito máis fácil non pillarlles cariño. A seguinte, sabes que é outro número e non pasou nada. Se non, a mí jódeme moito perder os bichos estos. Ainda que non señan reales, vamos, pero non me gusta perder bichos destos. Madre mía, como che baixa a vida, amiga? Bueno, eso é... Onde vas? Onde vas? Non te vas? Non te vayas, non te vayas, non te vayas. Merda, está o pulminoscomio ese con esta roupa como me día dúrmeme, vamos. Bueno, non... Isto mete unha de torpor, que isto é increíble, o torpor que mete isto. E vamos, temos que seguir que ainda nos queda moita cabe por diante. E comemos e seguimos. Vamos ahora. É hora de seguir. Vale, xa estamos. É que se sigo para diante vais a meter debaixo das chismas e vamos a estar aí 2 horas para quitarla despois. Como vedes subimos de level, vamos a dar damage, 600 de damage, isto xa fai pupa. Aí, pesada. Como sempre as moscas son unhas pesadas. Ahora, seguimos, vamos niñas. Bueno, como vedes, tedes que ter sempre macho e femias, vamos, para que teñan o boss de estar enamorados. Dalles moito máis ataque e moita máis defensa. Ves? Aquí están os amigos fora da auga. Bueno, para isto poñémolo en... porque se non vamos a acabar, amigos. É que isto non é nada bon porque cando hai moitísimos dinos pegas moitos golpes ao azar e volvense locas as ranas. É moitísimo mellor poñelas en neutral. Por lo menos o que como... é que ás veces non sei se... isto era... Dios. Hai demasiado lag para xogar, creo que hai. No, poñémonos outra vez en neutral. Elas perden moitísimos golpes en... paran de atacar para poder atacar ao que estou atacando. Entonces así perden moitísimos golpes. Vamos, xa estamos. Joder. Quería facer máis gameplays deste xogo, pero é un xogo bastante complicado para facer gameplays, porque os faz para facer un gameplay bon ten que ser moi largo. Eu non teño conexión para subir tanta cantidade de megas. Os vídeos serían demasiado grandes e quería colgar a conexión moitísimo tempo, non? Para min é totalmente imposible facer iso. Posiblemente faiga así algún separado, pero non vou facer gameplays seguidos como se fan. Hai que procurar protegelo sempre. Pero vamos, aquí a cantidade de cemento impaster que colledes en cada vez é inmensa. Ando polos 3000 en cada unha. 3000 de cemento impaster tranquilamente en cada unha, e outro tanto de cheating. Bueno,
Seguimos logo adiante. Como vades de vida? Vades ben de vida, vades ben de torpor. Facémolo máis adiante entonces. É unha pena que non se lles poida facer grading a ras, sabes? Podría ser con ras co 30% de imprint máis os stats ben postos, sería moito máis fácil a cabe esta. Esta cabe tenteina con un Direwolf, pero vamos, faño moitísimo daño ás moscas. Cos escorpións ainda vai peleando, pero imposible. Coas moscas é imposible, son demasiadas, non baixenlle moitísima vida. Madre mía, a ver, home. Aí estamos, seguimos logo para diante. Matamos estas de arriba, se é que hai algunha, e se non hai, damos streamberries e... bueno, aquí sempre hai. Hai veces hai máis, hai veces hai menos, que hai veces que baixan hacia baixo e outras veces quedanse aquí. Que facedes aí? Vídeme axudar! É que... merda, están aquí pobeadas. A ver, home, madre de Dios, ás veces este xogo nesto é desesperante, non... E ainda encima, si tes 4 ranas xa é o colmo. Máis de 2 ras... 2 ras sería o ideal. O que pasa é que... con 2 ras tes moi pouco damage e faise moi lento. Estou preocupado que non sei onde me vai a outra ra. Merda, quería facelo aí pero non podo. Onde vai? Aí está, aí, cansina. Que, tiñas moita prisa, non? Bueno, están máis ou menos ben, vamos darlle streamberries. Non lles deu moito torpor desta vez. Debe ser o lag que non lles acerta ben ou algo así, porque non mo explico. Normalmente subelles moitísimo máis o torpor. Aí, vamos. Bueno, si, as sillas de monta sí que as teño bastante decentes. Eso sí que é verdade. Unha delas deu a un colega que xoga no mesmo server que eu, e as outras dropeinas eu. Se non me lo dixen, xogo nun server oficial, todo isto é puro e duro oficial server. Mierda. Estás aí, quedaste aí, non atacas? Vale. Se non atacas, sigo lle dando vida. É que un pulminoscorpio 2.55 dacha un par de picotazos e como non te andes ao loro cos estimulantes ou cos streamberries, déixate dormido nun momento, vamos. Non te enteras. Vamos, seguimos. Vamos ahora. E aquí chegamos á parte final da cave. Aí estamos. Estas meganeuras estas meganeuras o Direwolf, Dios mío, baixaba esa vida dunha maneira increíble. Era... Non pasei do primeiro estadio que morría, vamos. Aí estamos. Seguimos avanzando un pouquiño. As arañas son mínimamente fáciles de matar. O que dá máis que matar son os pulminos. Pulminos sí que son máis duros.
Merda, o peso outra vez, o peso outra vez. Trouxe moito peso desta vez. Trouxe moito peso, en que trouxe moito peso? Non sei en que trouxe moito peso desta vez, non sei. A ver, onde estades, onde estades? Aquí abaixo moi mal sitio, estes árboles é realmente fácil que se che bugueen aí. Non me gusta nada baixar aquí abaixo. Normalmente lureos e levos hacia fora. Pero vamos, se faigo eso, fai o vídeo un pouco largo e preferín facelo así e arriesgarme un pouco. Pero vamos, non me gusta nada estar aquí abaixo coas ranas, non me gusta nada. Xa se está acabando. Non sei o que levo de vídeo. Levo un pouco, a ver se non ocupa moito. Porque ainda encima estou grabando co programa de Nvidia, ni siquiera estou grabando con Mirilis, que non lo tiña instalado. Malo, drop malo, que non lo tiña ni siquiera instalado Mirilis. Así que non estou moi seguro da configuración, se está ben ou non. Vamos facer outro. Vamos para diante, a ver se se empanan e veñen. Vamos facer o último. Despois desto xa se acaban. Quédanos outro cofre máis para coller. E xa podemos seguir. Eu ao principio facía esta cave con lanzagranadas, pero madre de Dios, sabes? Con lanzagranadas saleche demasiado caro ter que reparar e facer todas esas cousas. Botaste unha semana farmeando para facer unha vez a cave, e iso non é rentable. É demasiado material os que implica reparar o lanzacohetes, facer os cohetes e toda a historia. Aparte que coas meganeuras morrín bastantes veces, porque non sabes de onde che sale unha meganeura ás veces. Tú lanzas o cohete e reventache o cohete na cara porque tes unha meganeura aí ao lado. Pero como vedes, acabe con... Isto pode facer prácticamente calquera. No, isto pode facer calquera, vamos, porque non é moi complicado. E o que tens que facer é pillarte un par de ras polo pantano e vir aquí. Se non queres vir aquí sin nada de level, súbelas un pouco, que che ven ben. Aí estamos, o último pulmino escorpio. E xa podemos ir buscar o artefacto. Aí estamos, último pulmino. E vamos a pillar o artefacto. Bueno, isto non é artefacto, perdón, isto é o cofre, pero bueno. Bah, Dios mío, que mala suerte teño hoxe eu cos... Bueno, é o que hai. Agora vamos pillar o artefacto. Vides? Sí. Vide. É que non nos podes deixar quedar atrás, Se deixades atrás e se buguean e están aí matándose para salir, para desbuguearse elas, vades perder a Ráfico. Despois non sodes capaces de sacarlo do sitio. Bueno, e aquí está o artefacto, como podedes ver. Collemos o artefacto e vámonos. Quédanos un cofre azul. A ver se non vayan para aquí. Quédanos un cofre azul. Artefacto de Hunter. Ah, pensei que era o Hunter, merda, é o inmune. Bueno, da igual. Estaba pensando ahora no Hunter, non sei por qué. Aí estamos. Cave completa.
E vámonos. Vamos a pillar a Gustava. Vamos, Gustava, amiga. Bueno, non lles dou máis vida. Non... Normalmente faigo outra vez aquí. Pero bueno. Si non... que se me vai. A ver, ven, ven. Vide. Dios mío. Non foi unha boa idea facer hoxe o vídeo. Pero bueno. Este lag é increíble. Polas tardes sacando máis hai. Polas mañás non, polas mañás aínda se pode xogar mínimamente ben, pero polas tardes é un suplicio xogar. Bueno, comprobamos que non haxa cofre aquí arriba, que ás veces aparece aquí un cofre aquí arriba. Outras veces non, ás veces aparece aí un cofre. Non hai cofre e baixamos. Uso o traxe de buzo porque faise moito máis barato que a máscara de gas. A máscara de gas é unha barbaridade, non? Consúmese moi rápido e sale bastante cara para reparar. Pasamos del total por un. Aquí hai que ter moito cuidado cos árboles. Debaixo das ramas e por aí queda este estoneado moi facilmente. Vide, deixámolas aquí e vamos pillar a outro máis que había aquí. Oh, olvideme deste. Bueno, escapa, si escapa paso del. Pillo esto. Bueno. Nada, ningún drop bomb. Oxe, non foi un bon día. Pero si podes facela moitas veces. Usando o sistema de munición, lanzacohetes e rifles, madre de Dios. É unha ruína, tes que estar farmeando 2 santos días para facer unha vez acabe. Entonces eso non resulta rentable. Agora este é o problema, que é traer a ras de volta, que soe ser bastante problemático nos cruces e por aí. Ás veces ven sola, outras veces estás esperando media hora para pasar e non pasa, sabes? É verdadeiramente increíble. Ás veces é mellor baixarse xa ao principio e baixala a man, acabas moito antes. A este teño que matalo porque van se quedar bogueados aí, entonces non amañamos nada. Bueno, como vedes, cabe rematada. Eu son level 100 e estes son os meus stats. Espero que vos gustara o vídeo. Verémonos en grabacións seguintes. Non sei o que farei despois, nin o que non. Igual xogo City Skylines, non estou seguro. Ou fago máis gameplays de Ark. Pero xa vos digo que Ark non é un xogo que se día para facer gameplays cortos. Necesitas gameplays moi largos. Así que, se queredes ver todo, como podedes ver, é moita que se consigue aquí. Esta, máis esta. Máis a da outra. E miramos canta conseguimos de cada vez. Xa vos digo que é realmente moita, Esta é... Se construídes en ferro... E tamén va a subir level. A cachitin súbese moi ben o level. Dá traballo farmear, non digo que non, porque tens que farmear moita roca, pero é rentable facelo, Aí temos 2300 de cementing pastel e 3000 de cheating. Estos son uns números bastante considerables. Así que con esto vémonos
outro día. Coidarse, amigos.